establece la ley. En tercer lugar, se crea un puesto de jefe de área de urbanismo con la finalidad de reforzar ese área de cara a poder sacar y aprobar el plan general. Y se modifica también básicamente el sistema de provisión del técnico de urbanismo. Estas son las modificaciones que proponemos al Pleno para su aprobación. No son más. Así que, excusa a súa presencia, que se nos decía o concelleiro Benegas González, concelleira de Alternativa dos Veciños Santa Marta. Alguna intervención? Sí, por favor. Pois, nada. Moitas gracias, señora alcalde. Alternativa dos Veciños de Villaredo oponse á aprobación da RPT en relación de postos de traballo e máis solicita que se retire da orde do día e que conste en acta. Xa que dita proposta conta con informes negativos da Secretaria Municipal e Interventora Municipal deste Concello. Aunque queda demostrado non só nesta proposta, tamén en outras propostas que a vostede lle importa moi pouco a opinión da Secretaria e da Interventora. Unha vez máis, as probas nos remitimos. Vostede emprega o rodello da maioría, importándolle pouco a opinión dos demais. Parécenos vergonzoso que dentro do propio Concello confirmen por escrito que pretenden contratar unha nova praza de xefe de área de arquitecto indispensable para vostede e para o seu equipo para poder aprobar un plan xeral de ordenación municipal. Xa que nos anteriores informes, ditos informes do arquitecto municipal da actual secretaria municipal foron desfavorables. Dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo, consideramos que débese de negociar unha RPT colectiva para todos os traballadores e traballadoras deste Concello. Sin ir máis lexos, como temos a praza de xefe de policía local e moitas plazas máis. Non unha RPT para contratar a un xefe de área de urbanismo arquitecto que se amolde ás necesidades do equipo de goberno. Como lle dixen ao principio, dende a Alternativa dos Veciños, o voto é no. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias por a súa corrección. Señor Soteño. Moitas gracias, señor alcalde. Miren, ustedes volven traer unha proposta con ambos informes preceptivos, insisto na palabra preceptivos, é dicir, que teñen que ser aqueles que digan si isto está ben ou isto está mal, son os que están establecidos por lei, o da interventora e o da secretaria, e non outros, ambos desfavorables, contundentemente e ilustradamente de forma extensiva, desfavorables, para que todos o podamos entender. Esténdense en todos os detalles, obxectan a todos os puntos dos que nos acaba de facer a proposta a señora concelleira da área. Isto o que nos ven confirmar é que ustedes fan da xapuza e do intento de mangoneo o modus operandi habitual. Dalles igual, outra vez recorren a un informe alternativo, algo que non está aceptado pola legislación e jurisprudencia, e presentan a proposta igual. É dicir, ante que lle informen desfavorablemente, ustedes non rectifican, que é o que deberían facer, e remodelan, reforman a proposta. Non, insisten, buscan un informe alternativo porque pensan que eso lles libra da queima e dalle para diante. É unha cuestión que é fundamental para despois aprobar o orzamento. Lembremos as palabras do señor alcalde no pleno anterior, disculpen. Lembremos as palabras do señor alcalde no pleno anterior, cando decía que en unha cuestión similar a esta acudiran á Diputación a buscar outro informe alternativo, non? As palabras que o señor alcalde non eran a que eu acabo de utilizar, de alternativo. A palabra era que foran a Diputación porque non era cousa de buscar contrainformes dentro da casa, porque se podían producir malos rollos entre os funcionarios se un funcionario estaba contradecindo outro. E íbase esa palabra, contrainformes. Non buscaban unha segunda opinión, buscaban un contrainforme. As formas ou a semántica son moi importantes. E vostedes xa nos dou a entender por donde vai a súa forma de proceder.
Neste caso, traen unha proposta de modificación da relación de postos de traballo que, vamos a aclararlo para que nos entenda todo o mundo, é aquele instrumento técnico a través do cal se realiza a ordenación do persoal de acordo ás necesidades dos servicios e se precisan os requisitos para o desempeño de cada posto, así como as súas características retributivas. Caracterízanse por reunir un único texto ou documento dos rastros máis distintivos de cada un dos postos de traballo existentes que pasan a quedar ordenados e ordenar as sucesivas provisións dos funcionarios adecuados aos mismos. En este caso, xa dixen antes, obxétanlle os dous informes a todos os puntos. Pero nós queremos centrarnos en un que é o máis escandaloso, que é a creación de unha xefatura de área de urbanismo. E por que insisto na palabra área? Pois porque, como ben nos explican neses informes dos que falei, a estrutura xerárquica, a xerarquía do funcionamento está organizada neste momento en servicios. Esa é o teito de xerarquía que temos neste momento. Servicio, sección, negociado. E teria sentido unha área se estuvera agrupando varios servicios, pero non é o caso. En Culleredo temos sobre 244, ou bueno, isto é o que vai agora na RPT, incluída a plaza esta, que queren crear 244 plazas. No servicio de urbanismo hai 11. En ese servicio hai unha xefatura de servicio, unha xefatura de sección, unha xefatura de negociado para organizar a 11 personas. Pero ustedes necesitan poñer a outro xefe por encima, un xefe de área. Miren, estamos falando de utilizar un recurso moi escaso a día de hoxe, porque, lembremos que a Lei Montoro, esa que emana da reforma expresa da Constitución que pactaron ustedes co PP no noite de verano, limita a contratación de funcionarios, limita en extenso. Hasta hai pouco a un funcionario por cada 2 jubilados, desde hai uns anos, un funcionario por cada un que se subide ou, por outras causas, desaparece da plantilla, como pode por non. Esa hai algún caso. Eso é o que se chama a tasa de reposición. Por tanto, decidir que praza de funcionario imos cubrir con ese oco que nos deixa a lei é, insisto, un ben escaso e susceptible de usos alternativos. Ustedes, en vez de optar por unha persoa, por exemplo, para o servicio de contratación, do que sempre se están queixando, de que non teñen persoal para licitar os contratos dos servicios, ou para impulsar a liquidación do centro logístico de Ledoño, ou impulsar a liquidación da concesión xa recuperada da Garrocha, etc. No canto deso, optan por crear un xefe de área en ese servicio. Crearlo, por exemplo, nese servicio que acabamos de decir, o servicio de contratación, permitiría tamén, curiosamente, liberar o xefe de Economía e Facenda desa tarea que ustedes lle encargaron porque subirouse o xefe de persoal e agora está asumindo as funcións. En vez de liberarlo de funcións, sobrecargan. E non utilizan esa praza para cubrir esa vacante, por exemplo. Teñen que crear unha de xefe físico. A súa justificación para crear esa plaza de xefatura de área dio un dos párrafos da proposta, di ante a necesidade de mencionar o servicio de urbanismo cara a aprobación do plan xeral, así como para conseguir un servicio máis eficiente, se entende necesario dotalo dun maior grado de especialización, mellorando con ele a xestión e calidade dos servicios prestados aos cidadáns, por lo que se crea o posto de xefe de área de urbanismo. Xa expliquei como é a xerarquía que temos nestes momentos. Xa creo que podemos decir que en outros concellos do noso tamaño non hai xefaturas de área. Pode que xa no Concello da Coruña, en donde se efectivamente unha área agrupa varios servicios.
e sirve para coordinalo, pero non parece que sea o caso de aquí. Para coordinar 11 traballadores, eu creo que chega esa xerarquía que temos. Se fan falta novos traballadores no servicio de urbanismo, desde logo non son de rango de xefe, son currantes de base. E non só o decimos desde o denegar, a secretaria no seu informe aluda esta cuestión. Di, en relación co posto de traballo que se crea de xefe de área de urbanismo, advírtese unha insuficiente motivación verbo da creación deste posto neste servicio máximo, se se ten en conta que no resto dos servicios a pirámide xerárquica da organización culmina cos postos de xefe de servicio. E tamén é crítica ca suposta necesidade. E di, non se achega ningún estudo, nin informe do xefe de servicio que sustente as afirmacións e que entendo debe incorporarse o expediente, é dicir, o servicio non está facendo ese requerimento. Son vostedes quen deben decirnos cantos expedientes hai pendentes, cantos expedientes se sacaron, cantos expedientes teñen problemas para prosperar, e se o que fai falta para agilizar todo eso é un xefe máis, ou se fan falta currantes de base condicionantes. Ben, sei que eu preguntaríalles, ademais, que servicios vai coordinar esta área. Van facer vostedes caso do que leva o BNG demandando reiteradamente e crear un servicio de disciplina urbanística? Parece que non, posto que non aproveitan esta proposta para crear. Van cubrir a praza de técnico de urbanismo, a quen debería encargarse ya a misión de disciplina urbanística e o cumprimento de cuestións legais? Non. Leva vacante moitos anos, pero a disciplina urbanística parece que a vostedes non lles preocupa. Así pasan cousas despois, como que, por exemplo, en Malsa levante Ribados a Avenida de Rutis e teñamos que vir do bloque descubrir que non ten licencia urbanística. Por certo, señor Riobó, estamos agardando por outra licencia da que lle pedimos información, que é esas obras do trazado eléctrico que van entre o Centro de Saúde e Pérez Buguín. Hai 3 meses que o pedimos. E ustedes parece que teñen problemas para trasladarnos a información que acredite que esas obras teñen título habilitante. Outra cuestión que xa existe unha vacante de arquitecto, e dinos incluso o código, UR 11.11.01. No servicio de urbanismo, sen falla de crear unha xefatura de área. Por que non cubren a praza vacante e perden máis tempo con unha tramitación estéril que está demorando a aprobación do orzamento? Pero outra das cuestións curiosas na proposta é que preocuparles a eficacia. E nos preguntamos, eficacia en que? Escápaselles, traiciónos o subconsciente, o cerebro reptiliano que os delata, cando din que necesitan dimensionar o servicio de urbanismo cara a aprobación do plan xeral. Non hai que ser moi avispado para interpretar cara a aprobación do plan xeral. E remachan vostedes na descripción das funcións que veñen na ficha que asuntan na documentación, en donde din que entre as funcións desta persoa estará a aprobación do plan xeral de ordenación urbana. Que peito teñen ustedes? Asignanlle a un funcionario a competencia que corresponde ao pleno municipal, nada menos. Unha vez máis, non o decimos solo desde o BNG, é que lle está dicindo a secretaria no seu informe. Como se lles ocurre poñer isto negro sobre blanco? Pero sigamos, acaso é o servicio onde é necesario máis persoal? Insisto, o servicio de contratación, todo o que expliquei antes. Teñen vostedes miles e miles e centos de miles de euros cada mes de reparos de intervención porque os contratos están sin licitar. Vostedes dixeron varias veces de que xa iban ser, xa se iban licitar. Podemos acudir ás hemerotecas e levamos anos escoitando que xa se van licitar. Contratos de servicios como agua potable, limpeza diaria, asistencia a domicilio, sardiñería, alumeado, teléfono, todos sin contrato. Todos nos que recibimos cada mes informes da interventora dicindo que esas facturas que lles pasan non se asustan a ningún contrato e que está prohibida a contratación verbal.
carga de traballo burocrático totalmente estéril, traballo en balde, que redunda nunha ineficacia dos servicios públicos. Entonces, de que eficacia nos están falando? Pero aí non votan de menos contratarse. Mellor, insisto, non se lhe falte para o urbanismo de cara á aprobación do que son, para coa función de aprobación do que son do Plan Xeral de Ordenación Urbana. Mire, sabe canta xente hai cantos postos hai no servicio de intervención e tesorería xuntos? 7. Sabe cantos postos hai no servicio de Economía e Facenda o encargado de licitación pública? 8. Están todos estes postos cobertos? Non. E veñen ustedes dicindo que a prioridade é o xefe de área de urbanismo. Eu creo que podemos concluir, se non de equivocarnos, que ustedes queren sacar adiante o que son sen botar man do rotulador vermello. Enténdame a figura ilustrativa. E tachar todo aquilo que non pode ser. Que desde o informe de medio ambiente da Xunta sobre o que son, e tamén parece que por que vostedes mesmos trasladan nos seus comunicados, tamén dos informes dos funcionarios que tamén lle din o que non pode ser. Que non é outra a súa prioridade. Sacar adiante un PSOE que sirva a veciñanza, non. Sacar adiante un PSOE que sirva a outros intereses. Estánlle dicindo todo aquilo que non se pode facer e vostedes non queren tirar por esa vía. Vostedes saberán por qué. Estánlles dicindo que certos urbanizables non se poden desarrollar e vostedes insisten nesa vía. Pero que ademais tamén nos delata a forma de contratación que vai levar esta plaza, que é aberta a libre designación. É dicir, para entendernos, no base popular, a dedo. A dedo porque se pode remover en calquera momento do seu sitio, para que teña obediencia obrigada, para contratar a quen lles vai de auga. A vostedes, a información, a independencia do funcionario, valor intrínseco da profesión, lo van a deixar collido. Van moitas probas de que é así ao longo destes anos. Van moitos chanchullos, ocultacións de información, eclosión de perdas de centos de miles de euros, mesmo diría de millóns de euros, que lles levamos destapado desde o BNG como para que a día de hoxe nos chamemos a engaño. Por iso, precisan unha información sumisa na que os funcionarios públicos teñan cortada a súa independencia. Desde logo, co BNG non van contar. O noso voto será en contra. E queremos dicirlles aos concelleiros que están na bancada do grupo de goberno, previsiblemente, como dixo o señor da alternativa, sumaránse ao rodillo para aprobar esta proposta. Dígolles que levan ustedes máis de un ano aquí, casi todos. Xa pasaron o período de graza, xa deixaron de ser aos nosos ollos inocentes do que aquí se cociña. Se vostedes votan a favor, están sendo cómplices desta situación, con responsabilidades que implica esa complicidade. Vostedes deciden o sentido do seu voto. Lembren o que dio Ron, calquera concelleiro pode pedir a palabra en calquera momento, podrían ustedes falar se quixeran. Lembro tamén que pode pedir a opinión da interventora e secretaria sobre as consecuencias do seu voto. Teñen uns informes moi claros de quen está establecendo que se emita, que din que ninguna forma pode aprobarse isto. Queren que lles lea a definición de prevaricación? É o delito que comete el juez o magistrado ou funcionario que a sabiendas dicta ou aprueba unha resolución injusta. Se vostedes votan a favor desta proposta, ten toda a pinta de que entran nesta definición. Ben é certo que non é a única cuestión, dicen xa antes a da xefatura da área que cuestionan a interventora secretaria. Podría lerles aquí hasta cantas veces repiten as anomalías, as ilegalidades, as barbaridades que comete esta proposta. Non existe consignación suficiente adecuada para a dotación económica, fanse sin unha previa valoración que motiva a asignación, na documentación obrante no expediente examinado non consta a valoración alguna nese sentido,
está incumplindo a normativa xeral en materia retributiva, constata inadecuada valoración de numerosos postos, infringe la legalidad, sin que conste valoración objetiva del puesto de trabajo, infringe también la legalidad en el establecimiento de sus formas de provisión, el sistema de designación. Podría seguir. Al final, la conclusión é que se informa desfavorablemente. A secretaria, outro tanto. A ausencia de motivación respecto daqueles mandatos proporcionados con respecto á justificación dun concreto perfil profesional é contraria a dereito. Non está justificada a utilización do sistema de designación para a provisión de posto de xefe de área de urbanismo, por lo que establecer este sistema de provisión para dichos postos infringe a legalidade. A valoración non hai unha valoración objetiva, eso infringe a legalidade. Infringe a legalidade a asignación de complementos de destino específicos en que conste unha valoración objetiva do posto. A ausencia de motivación que se estima contraria á legalidade. Non se asusta a legalidade as modificacións que se proponen. Reitérase novamente que infringe a legalidade. Non resulta conforme coa normativa citada. Infórmase, por tanto, desfavorablemente e non procede a súa aprobación. Están vostedes ben informados de como está o tema. E para rematar, só unha cousa máis. Vostedes tiveron que alterar a orden do día de hoxe. É curioso que unha orden do día de 2 puntos teña que ser sometida a unha corrección máis tarde de que nos notifiquen. Eso xa nos dá a entender a capacidade que hai de organizar as cousas. Pero miren, vou decir outro fallo máis que hai por si tuvera consecuencias legais. A orde do día con 2 puntos, que o quise modificar, ben? Pois hai un documento déxeme que localizo o documento que se trata. Faríame consultalo con calma, porque se precisa, non fora resultar que dera en nulidade do procedimento. Estou falando concretamente da acta da Mesa Xeral de Negociación Conxunta entre funcionarios e persoal do 12 de 6 de 2020. O documento que nos proporciona leva 2 códigos de verificación seguros distintos. Un no cadro habitual do documento, na parte superior dereita da página, e outro na marxe esquerda en sentido vertical. Non cadra un co outro. Achego-lle si queren unha copia, teño aquí. Localizo en un momento e paso ya. Insisto, teñan ustedes conta de que ese documento non pode acreditarse a súa veracidade, por tanto, ten 2 códigos de verificación segura. A propia secretaria do seu informe facía referencia á importancia da veracidade da asignatura do documento, sen que o documento, sin asignatura tal, o documento impediría ter por certo o seu contido, para a importancia que se dá a esa cuestión. Por tanto, localizo en un momentiño e paso-lles copia. Non pasa ninguna copia, porque non podemos andar. Teñen ustedes, vale. Están advertidos. Teñen un documento con 2 códigos de verificación segura. Non estamos nunha situación normal. Vale? Sí, moitas gracias. O noso outro será en conta.